Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 38. Outra regra faciliña. As palabras acabadas en ose son sempre con o aberto. Dose, artrose, hipnose, pose, psicose, tose, e os adxetivos acabados en oso ou osa son case sempre con o pechado. Asombroso, amorosa, cariñoso, celosa. Só hai unha excepción. Groso e grosa. Foso pode ser foso ou foso, pero fosa é sempre con o aberto. Igual que noso, nosa, voso e vosa. Tamén rosa e prosa. E logo está a diferenza entre oso, o animal, e oso, que é con o aberto e acento diacrítico. O mesmo pasa con presa, unha manda ou un encoro ou unha muller en prisión. E presa, sinónimo de apuro. Esa presa ten moita presa. Ese e esa son con e pechado, igual que interese. A diferenza de diocese e tese, que son con e aberto. Dígocho eu.